Ola, chámome Laura e sede benvidas e benvidos á miña canle. No vídeo de hoxe imos a falar de Ollos de auga de Domingo Villar. Domingo Villar é un gran escritor galego moi coñecido polas súas novelas negras chamadas Ollos de auga, A praia dos afogados e O último barco. Hoxe imos a falar desta primeira parte de Ollos de auga, aínda que realmente os libros pódense ler de forma independente porque o único que continúa neles é a historia realmente de Leo Caldas, pero en cada libro trata un caso distinto. Aínda que eu, por suposto, aconsellevos que os leades todos e en orde porque de verdade pagan a pena. O libro que eu teño é a versión en galego da editorial Galaxia, que ten unhas 241 páxinas e que no seu momento custárame alrededor duns entre 15 e 20 euros. Para comezar, vou a falar do argumento do libro tratando de non facer ningún spoiler, porque non vou dicir quen é o asesino ou asasina. E a historia trátase de Leo Caldas, que é un inspector de policía que traballa xunto co seu axudante, o zaragozano Rafael Estévez. Neste libro, os dous axentes atópanse co asasinato de Lois Reigosa, que aparece morto no seu dúplex na illa de Toralla, dunha forma moi paixonal, polo que supoñen que foi a súa parella que no matou, pero irán descubrir certas cousas da súa vida que non son tal e como eles pensan e poida que se produzcan outros asasinatos e que ao final quen pensan que foi o asasino ou asasina real acabe non sendo para ser outra persoa que en principio non tiña ningunha razón de por que selo. De feito, é por unha pequena cuestión do azar e unha habilidade, entre comillas, que ten o axente Rafael Estévez, polo que acaban de descobrir realmente quen é o verdadeiro asesino ou asasina. Pero ao final todo acaba encaixando perfectamente. Agora vouvos a falar un pouco máis dos personaxes para que poidades entender certamente a obra, comezando por Leo Caldas, que é o protagonista, por así decilo, xa que é un inspector da policía, sendo unha persoa moi solitaria e tenaz que gosta de frecuentar o Elixio, onde pasa bastantes horas cando non está na comisaría. Logo tamén traballa en Patrulla nas Ondas, que é unha emisora de Onda Vigo, na que ali o presentador é Santiago Losada, co cal non se leva moi ben. Logo está o seu axudante, Rafael Estévez, que é un zaragozano que foi obligado a trasladarse a Vigo por uns problemas que tivera na súa terra, e é un home que serve de contrapunto realmente para Leo porque ele é totalmente impulsivo e certamente tamén agresivo. Nalgúns momentos nótanse as diferencias entre ese home zaragozano e Leo Caldas como galego, xa que Rafael non se dá adaptado moi ben ao carácter galego, por así decilo. Logo está o comisario Soto, que é o superior de Leo Caldas, Clara Barcia, que é a médica forense que teñen, e estes 4 persoaxes serán os que se manteñan ao longo das outras dúas obras, é dicir, da Praia dos Afogados e do Último barco. Xunto tamén con Guzmán Barrio, que é o médico forense, e o pai de Leo Caldas. Logo están os persoaxes deste libro en concreto, que son os amigos do asasinado, Iria, Arthur e Orestes, e logo tamén entra en xogo Río Farma, que é un lugar no que dirixe a empresa Dimias Zuriaga e a súa muller Mercedes, e no que traballan Isidro Freire, quen ten un can que se chama Pipo. Tamén en Río Farma traballan Dinia Alonso, que é a sobrinha de Dimias e de Mercedes, Ramón Ríos, que é un amigo da infancia de Caldas, e Carme. En canto ao espazo e o tempo, a obra está situada en Vigo e logo tamén, sobre todo, nas Rías Baixas, máis en concreto na illa de Toralla, que é onde ten o dúplex Lois Reigosa, que é o asasinado. E a obra tamén se desenrola en ambientes nocturnos polos clubs de jazz que frecuentaba o asasinado Lois Reigosa. En relación con Río Farma tamén entran en xogo a alta burguesía viguesa.
E o tempo é bastante reducido, xa que a obra non dura meses e meses, como poderíamos esperar dun caso policial, senón que Leo Caldas resolve bastante rápido o asasinato. Tocante a estrutura da obra, está dividida en 29 capítulos, polo que, ao haber tanta división, non se nos fan tan longos de ler, e cada capítulo aparece titulado con unha palabra que normalmente fai referencia a ese capítulo ou que mesmo aparece dentro del. Xunto con ese título aparece a palabra definida, coas distintas acepcións que pode ter, encaixando nese capítulo canto menos con unha delas. A meirande parte destas definicións proveñen da Real Academia Galega, aínda que nalgúnas ocasións Domingo Villar tamén é quen de modificalas para que se adapten mellor ao que el quere transmitir. Outro punto a destacar sobre esta obra é o tremendo éxito que tuvo non só en Galiza e España, xa que foi publicada no 2006, pero continuou tendo numerosas traducións, xa que o autor escribe ao mesmo tempo en galego e en castelán, pero tamén foi traducida ao inglés, ao alemán, ao italiano, ao sueco, e como xa sabemos, as traducións fan que as obras teñan aínda máis éxito. Persoalmente, opino que a obra é unha das mellores que lín en literatura galega actualmente porque é moi fácil de ler, séguese moi ben o fío conductor, pero ao mesmo tempo tamén tente lendo constantemente e querer acabar super pronto para descubrir quen é o culpable. Polo cal, xoga moitísimo coa expectación e co suspense, xa que hai outras obras de novela negra nas que clarísimamente vese quen é o asasino desde un principio, pero aquí non sucede isto. Finalmente, se vos gustou este vídeo, podedes mo deixar nos comentarios e tamén se vos gustaría que fixese unha segunda e terceira parte sobre A Praia dos Afogados e O Último Barco, porque a min foron dous libros que tamén me encantaron. Se vos gustou o vídeo podedes darle like, se non vos gustou podedes dar dislike e axudaríadesme un montón compartindo o vídeo e suscribíndovos á canle. Vémonos no seguinte vídeo. Chao!